Seguimos entón con Fernando Cabana, que tamén ven no campus de Lugo, non? Da Universidade de Santiago de Compostela e no Westfall de ADNet, Parallel Structure, análisis xenómicos de estructura poblacional en Árnica. Vale. Boas, primeiro gracias a Melisa por organizar estas xornadas. Eu é a primeira vez que asisto, pero estiven asistindo no campus de Lugo ás xornadas de Open Software que organizaron este ano. En este caso vou falar do meu traballo de TFM, que foi en Árnica Montana, e foron análisis xenómicos, os primeiros análisis xenómicos nesta especie, continuando análisis xenéticos previos. Vale, un índice que é moi similar ao anterior: introducción, metodoloxía, os paquetes, resultados e conclusións. Vale, para empezar de todo, bueno, falando dunha especie, penso que o mellor de todo é visualizala. Aquí temos unha foto de Árnica Montana. E Árnica Montana pois é unha planta asterácea de reproducción tanto sexual como asexual, e o cal é relevante a hora de tomar mostras, xa que non queres tomar clones. Atópase distribuída ao longo de Europa, podemos atopar dende Noruega ata Montenegro e dende Ucraína ata aquí ata a Península Ibérica, ata Galicia e Portugal. E aínda que a UCN, que é a Unión Internacional da Conservación da Natureza, a tenha clasificada como Least Concern, de preocupación menor, si atopamos en listas vermellas de algúns países locais. Por exemplo, en Alemanha hai países nos que as poboacións disminuíron ata chegar a desaparición, como sería o caso de Hungría. Isto débese á degradación dos seus hábitats. A Árnica Montana podemos atopar en pradeiras, en turbeiras e en uceiras, e a colleitas en control. Claro, pensaredes agora, por que a colleitas en control? Bueno, a Árnica Montana é unha planta que se coñece xa dende hai moitos anos. Se falades cos vosos pais e avós no rural, se eran terreos onde había Árnica Montana, o mellor vos falan de ter recollido esta planta polas súas propiedades antiinflamatorias. Estas propiedades veñen derivadas dunhos metabolitos secundarios que producen, en concreto, lactonas esquiterpénicas, e podémoslas dividir en dous grupos: as selenalinas e as dihidroelenalinas. Segundo a preponderancia das primeiras ou das segundas, tamén atopamos dous quimiotipos distintos. Un que ten máis potencia antiinflamatoria, pero tamén ten máis potencial alerxénico, e un segundo que ten algo menos de potencia antiinflamatoria, pero é notablemente menos alerxénico. Este segundo quimiotipo, por agora, só se atopou na Península Ibérica e no sur de Francia. En concreto, sobre todo, en zonas máis costeiras e menos nas montañas, que é onde predominantemente se atopa a planta. Bueno, aquí, outra vez, volvemos cos SNPs. Neste caso, os análisis foron feitos en SNPs. Hai outros tipos de marcadores, como os microsatélites ou marcadores cloroplastídicos, que son dunhos orgánulos. Entón, sería como un xenoma moi pequeniño dentro das células, separado do xenoma principal. Entón, nestes marcadores fixéronse estudos previamente, estudos xenéticos, pero este é o primeiro que fai unha aproximación xenómica con as SNPs. Entón, a metodoloxía. Aquí repetimos porque obtivéronse da mesma forma, cos enzimas de restricción. Neste caso a metodoloxía chamase TubiRAT-seq, pero non é moi importante entrar niso agora, co programa Stax. Partimos de 120 individuos atopados en 12 localidades repartidas polo norte da Península Ibérica, principalmente en Galicia, pero bueno, podemos ver que tamén temos poboacións de Asturias, de Zamora, de Vizcaya e mesmo unha en Girona, en Cataluña. E destes 120 individuos, tras facer os procesos das enzimas de restricción, de secuenciación e de control de calidade, chegamos a 5.675 SNPs. Ademais, temos datos bioquímicos da composición en elenalinas e dihidroelenalinas de 41 individuos de 6 localidades, que serían Ponte Pedrido, Ponte de Bous, Catro Carballos, Marco do Pozo, o Alto do Couto e o Pico Formigueiros, todos de Galicia. Bueno, non, Catro Carballos é de León, pero está case na fronteira. 41 individuos que, se contados o número de individuos, non son todos os que temos para esas localidades. Entón, deses 5.675 SNPs que demos para todos, atopamos 3.730 SNPs que están
que podemos ver diferenciación nesas localidades. Aquí unha representación visual das localidades, porque senón só ca táboa é bastante difícil colocarse, e podemos ver que, ainda que temos moitas en Galicia, sí que hai unha distancia interesante entre, por exemplo, as de Outeiro de Rei e a de Ripoll en Cataluña. Entón, con estes datos fixemos unha batería de análisis, en concreto podemos agrupar en análisis de diversidade xenética, de estrutura poboacional, que vai ser no que vexamos o uso destes dous paquetes, e de marcadores de selección. Pero bueno, vamos cos paquetes. En concreto, utilizamos 7 paquetes de R, outros tantos ou algún máis programa que non sería parte de R, por exemplo, NEstimator ou PGD Spider. Pero bueno, esos 5 primeiros non vou entrar, só vou falar de dous en concreto. Son ADGNet e Parallel Structure. Parallel Structure, ademais, como é un paquete que non é algo que esteña totalmente implementado en R, senón que utiliza outro programa, como podría ser Structure, Structure, os resultados que obtemos, para procesalos e poder ter unha representación visual, temos que utilizar outros programas, como podría ser Structure Selector ou Structure Harvester, neste caso foi o primeiro, e Clumpack, que nos permite obter representacións visuais. Vale, primeiro, ADGNet. ADGNet é un programa, é un paquete de R que se publicou no ano 2011 polo mesmo grupo que implementou os análisis discriminantes de componentes principais publicados nun paper o ano anterior, no 2010. É un paquete que nos permite inferir a estrutura xenómica en dúas etapas, empezando pola definición do número de unidades poboacionais máis probable, utilizando o criterio de información bayesiana, como vimos anteriormente, e despois facendo os análisis de TAPC, que estes análisis permítenos mostrar as diferencias entre os grupos, minimizando a variación dentro dos grupos, que non nos interesa neste caso para diferenciar entre poboacións e entre grupos. E consta dunhos análisis de componentes principais, do especie A, primeiro, e despois dunhos análisis discriminantes, os de A. Vale, aquí temos ADGNet no repositorio de CRAN, e podemos ver, por exemplo, un pequeno exemplo, cargaríamos a librería, vemos na información da sesión que se carga ADGNet, ADE, que é outro paquete que lle fai falta. Lemos o GIMPOP, neste caso estamos utilizando esos arquivos GIMPOP que xa vimos que eran algo máis lixeiros, aínda que siguen sendo pesados que os VCF, que son bastante estándar. E utilizamos a función de find clusters para atopar eses distintos grupos e ver cal é o número máis apropiado según o BIC. Como vedes, facemos un número bastante elevado de iteracións, pero é bastante rápido. E aquí podemos mirar tanto podemos facer tanto cousas con o agrupamento a priori que lle damos, co GIMPOP. No GIMPOP temos o agrupamento, neste caso polas 12 localidades, como co que atopamos segundo find clusters. Neste caso de Árnica atopábamos 7 clusters utilizando a ADGNet. Vale, despois viría a selección de componentes principais. Aquí hai distintos criterios que se poden seguir. Un que adaptamos de TIA, dun artículo de TIA de 2022, é a partir dos K inferidos ca función find clusters, que teñamos 7, pois restamos de 1, 6 neste caso, e utilizaríamos iso. Podemos ver que hai un A e un B, dependendo de se utilizamos agrupamento a priori que teñamos as localidades ou que atopamos neses 7 clusters. Xa vos digo, neste caso utilizamos o primeiro deles, foi o que mellor resultado nos deu, pero, bueno, que sepades que hai distintos criterios. Outro sería o criterio de varianza proporcional, que podería ser, pois, cantos componentes principais necesitamos para capturar un 50% da varianza, ou para capturar un 90% ou un 95%. Por exemplo, neste caso, con 2 componentes principais xa capturábamos máis do 50%. Capturábamos unha cantidade bastante elevada, máis do 50%. E outro sería de validación cruzada, que teñen unha función propia que é crossval da PC no paquete para poder utilizarlo. É un procedimento que serve para intentar atopar o Goldilocks point, que lle chaman, ese punto ricitos de oro, que sería o punto perfecto para non reter demasiados componentes principais, pero tampouco ter demasiados poucos.
E o último deles sería o alpha score, que é algo máis complexo de explicar, pero bueno, neste caso utilizamos o de TIA, foi o que mellor nos deu. Con todos eses, se lanzamos a instrucción, vamos a ter R vai nos imprimir este estilo de datos, que aquí podemos ver onde se van guardando os números de PCA, cantas funcións discriminantes guardamos e diferentes datos. Con eses DAs, cos eigenvalues de cada DA, podemos ver o porcentaxe de cada un, que nos explica cada un, para ver cantos vamos a analizar. Vamos a intentar coller aqueles que máis nos interesan. Neste caso, limitámonos a aqueles por encima do 0,05. E podemos ver estes casos, pois, serían os distintos SNPs. Aquí podemos ver que neste caso, ao contrario que no anterior, as poboacións de árnica están moi diferenciadas entre as distintas localizacións. Os análises de FST aquí non nos metín porque son de outro programa, pero a FST global é prácticamente de 0,6, que é altísima, xa a partir de 0,3 xa é alta, 0,6 é moi notable, e podemos ver como os SNPs están claramente, podemos ver unha diferenciación moi clara. Por exemplo, no de abaixo podemos ver un SNP que sería un alelo privado que solamente está en esa poboación de Ripoll. E aquí podemos ver pois o gráfico, o scatter plot que nos daría un DAPC, un en concreto que xa os veremos máis adiante os que fomos obtendo, pero este vese moi ben. A diferenciación, aquí un clúster destas tres localidades que serían o tridente galego que lle chamamos porque sempre se atopaban moi diferenciadas, outras que estarían máis pola cornisa e outras máis nas zonas máis elevadas da montaña. Por outro lado, temos o programa Structure, que neste caso utilizamos con Parallel Structure. É un programa de análise bayesiana que agrupa as poboacións en clústeres e representa cada individuo como unha barra vertical e podemos ver os distintos cores. Eses cores son os distintos clústeres e podemos ver que nas barras atopamos algunhas con varias cores. Eso é porque asigna a cada a parte do xenoma de cada individuo que máis se acerca a un deses clústeres. Este, ao contrario que a DTNet, que é un programa moito máis xeral, fai varias asociacións de xenética de poboacións. Por exemplo, o equilibrio de Hardy-Weinberg, que, bueno, estando aquí na Facultade de Matemáticas, é interesante decir que Weinberg era un médico, Hardy era un matemático, ambos chegaron ao teorema independentemente a principios do século XX, e, bueno, coñecémoslo agora como equilibrio de Hardy-Weinberg. Aquí temos o de Structure. Claro, Structure é un programa do ano 2000, como xa vimos antes, no que non tiñamos esta cantidade de datos. Entón, claro, ten limitacións que intenta solucionar o paquete de R Parallel Structure. Aí teríamos o bash para lanzar o sistema de colas do CESGA, que é totalmente necesario nestes casos. Abaixo pois a instrucción de R. En concreto podemos ver que, por exemplo, no WAPMIX e FrexCore foron dous parámetros que fomos variando para os distintos análisis. Quero dicir que para os 5.675 SNPs que tiñamos, fixemos análisis para un número de clusters de 1 ata 13, o número de localidades máis 1, para de 1 ata 12, porque o 13 fixémolo noutra sesión, tiñamos 50 cores e levoulle 30 horas. Así que imaginade como sería se quixésemos facer eso nun ordenador sen Parallel Structure solo cun core. Entón, os resultados. Bueno, deses 5.675 SNPs fomos determinando outliers, SNPs que nos poderían proporcionar información interesante para determinar ou adaptacións locais ou adaptacións bioquímicas que teñan que ver cos quimiotipos e tamén os neutrais. Entón, tanto dos 5.675 como dos distintos paneles que fomos atopando, fixemos os análisis tanto de DTNet como de Parallel Structure. Aquí podemos ver o Structure para 5.675 SNPs con varios Ks distintos. Isto é porque os distintos estimadores de K que utilizamos, que son tanto de Pritchard como de Evano como o de Puig-Smiley, nos dan Ks distintos, o cal non está mal porque podemos ver unha xerarquía
de grupos. Podemos ver que hai unha diferenciación entre dous, pero eses dous vemos como se van diferenciando ao aumentar as Ks, o cal non quere dicir que só teñamos dous grupos ou que só teñamos 4 grupos, senón que pode ser interesante. Aquí podemos ver ata 5 grupos que poden ser interesantes a nivel de conservación. En os de APCs podemos ver resultados similares. Aquí equivoquei, me puxen dúas veces o 1 contra o 3, pero bueno, interesante sería ter o 1 contra o 2 e o 1 contra o 3, pero podemos ver as diferencias entre os distintos clústeres. Structure para os diverxentes, vemos unhas diferencias moi claras. Aquí, por exemplo, vemos que Ripoll sí que aparece claramente, pero entre os outros dous vemos que hai os dous clústeres principais e nada máis. E vese perfectamente tamén no gráfico scatterplot de ADGNet. Para 412, que serían bioquímicos, pues tamén podemos ver diferencias. Aquí, neste tridente galego, vemos como tamén se diferencia. Que tamén o vemos perfectamente nos scatterplots. Este sería un de 41 e 20 porque fixemos un só co porcentil 90 e o porcentil 95 de SNPs, xa que había diferencia. Nos 412 había uns FSTs moi variables, entón quedámonos só cos principais. E bueno, como conclusións, pois a través das análisis de estrutura poblacional podemos definir ata 5 posibles unidades de xestión, as management units, para Árnica Montana no norte peninsular, e atopamos outliers candidatos a estar baixo selección que poden estar implicados en adaptacións locais e tamén outliers potencialmente implicados na diferenciación de quimiotipos, que sería interesante para a industria farmacéutica. E os resultados obtidos son consistentes cos estudios previos feitos a nivel xenético na especie. Gracias especialmente ao CESGA, porque sería imposible facer os análisis sen o seu clúster, e a Diputación de Lugo, que é a que financia os estudos nesta especie. Moitas gracias. Grazas, Fernando. Non sei se alguén ten algunha pregunta, algunha cuestión para Fernando, sí. Ora, que tal? Norabó, primeiro, por a presentación, que foi moi instructiva e levou uns tempos da miña tesis, que tamén eu fixen en poboación humana, pero bueno, que ao final monta tanto. Bueno, eu quería che preguntar por canto de escalable hai nestos métodos. Entendo que o parallel extractor non é moi escalable, por exemplo, para traballar cun panel de 600.000 SNPs, eso é imposible, non? Home, a de Genet, a verdade é que escala moi ben, vai moi rápido. Parallel structure, claro, canto máis SNPs lle vas poñendo, pero a de Genet entón podería con eso, non? Sí, con a de Genet sí que poderías inventalo, porque eu penso que non debería ter problema. Parallel structures, se tes moito tempo e tes recursos computacionais, sí, pero senón, claro. Por eso é interesante probar outros métodos alternativos, como sería isto. Que nese sentido fíxome moita gracia o meme ese do Señor dos Anillos, porque eu cando empecé en poboación humana falaban de utilizar o structure e eu dixen, eu por aquí non podo pasar, teñen que buscar outras alternativas que, bueno, afortunadamente as atopei. O problema para el structure é que sigue usando structure, entón, ainda que paraleliza, o ideal que o executable se reoptimizara para aproveitar mellor, sí. Está un pouco limitado polo propio executable. Por 600.000 SNPs podería, pero habría que pedir ao mellor 100 cores. Eu pedido ata 100 cores no CES, 100 cores o mellor de días, ou análise. Vale. Moi ben, moitas gracias. Ti. Grazas. Gústame moito tamén a presentación. Bueno, xa fixen como 7 preguntas hoxe ou por aí. Desculpade, teño moitas dúbidas. Esta cuestión é máis un pouco da metodoloxía como biólogo e demais. Non sei se ti és biólogo estatístico. Si, eu, fixen o grado de xenética na Universidade Autónoma de Barcelona, entón, si, principalmente función como biólogo. Perfecto, entón seguramente me pode responder a pregunta, que
como fixestedes ou como evitastedes que existan estes clons, non? Porque comentabas que tiña unha reproducción asexual árnica, eu entendo que pois, por distancia podedelo de alguma maneira como intentar controlar, pero existe a posibilidade de que haya clons e que parte de esa mostra sexan clons. Entón, como solventastedes isto? Sí, ainda que a toma de mostras estaba antes do meu traballo, pero siguen os procedementos de distancias para tomar as flores, tomar só unha flor uns cantos metros de distancia para tomar outras, para reducir a posibilidade de tomar clons, e despois cos análisis de calidade que se fan previamente poderíamos ir descartando algún que se puidese colar nese caso. Hai diferentes programas, por exemplo, Genolive ou paquetes de R. Genolive non só debe ser é que esa parte a fixen logo repartindo as tarefas. Genolive é un programa de Mac, non é de R, pero logo hai paquetes de R que se digamos tes dos individuos que teñen un xenotipado moi parecido, digamos demasiado parecido, dá unha probabilidade que poida ser clones. Non idéntico, porque dos individuos que sean clones non pode dar idéntico, porque con que un teña un missing data e outro non, ou algún error de, pois a mellor un heterocigoto pero realmente é un homocigoto, algún error de miles de SNPs é probable que pase, non? Pero se tens unha similitud de, non sei, imagínate, 99, pues, ou que sexa, estes dous ou estes tres poden ser sospeitosos, entón en caso de dúbida os filtraríamos.